Ola, son Irene Iglesias Domínguez. Hoxe vouvos a falar dun libro chamado Atranco no banco. Trata de dous homes chamados Rafael e Lois, que recrearon un plan xenial para atrancar o banco e roubar todos os cartos da caixa acoirazada. Para iso escavaron un buraco na parede para poder acceder ao interior do banco sen que ninguén se enterase. Pero este plan non saíu tan ben como tiñan plantexado. O dono do banco era Serafín, que estaba con Vanessa, que era a súa secretaria, na oficina facendo unha serie de operacións no ordenador. Se queredes saber como continúa esta historia e saber o que pasa con todos os personaxes, eu recoméndovos que o leades. O autor deste libro é Manuel Núñez Singala. Naceu en Lugo o 23 de setembro de 1963. Pasou a súa infancia e adolescencia en Terra Chá. Estudou Filoloxía Galega e traballou no Parlamento de Galicia. E finalmente traballou na Universidade de Santiago de Compostela. Os xéneros dos seus libros eran teatro, narrativa, ensaio, e algúns deles son Comedia bífida, Camiños na auga, En galego por que non. Manuel Núñez Singala gañou o premio Xiria de Creación Teatral no 1987 por O achado no castro e tamén en 2023 o premio dos clubs de lectura. As miñas personaxes favoritas foron Lois e Rafael. Non puiden elixir unicamente a só un deles, xa que, a pesar do mal que fixeron tentando roubar no banco, foron dous personaxes que me fixeron rir moito polas parvadas que din. Este libro pareceume moi fácil de ler, xa que non usa un vocabulario moi complicado e ademais é un libro curto que se lé en moi pouco tempo. Tamén é moi divertido, xa que ten constantemente momentos cómicos que acompañan moi ben a historia. Un saúdo a todos e ata logo.